Dende Boiro Novo non entenden a proposta presentada polo Executivo no pasado pleno de comezar a cobrar polo uso da piscina, sen ter aínda unha oferta completa de servizos que ofrecerlle aos usuarios, un feito que lles parece de irresponsabilidade absoluta. E, bueno, podía ter justificado unha cuota simbólica, non? Pero non, pasas a pagar unha cuota completa por un servicio incompleto. Lugares como o jacuzzi ou a sauna siguen pechados e de actividades dirixidas e complementarias como gimnasia, zumba, etc. non sabemos nada, nin temos data todavía de cando se van a dar. Segundo Boiro Novo, nada se sabe do proxecto de ampliación da sala de fitness e da bancada, nin tampouco do proceso de municipalización do complexo deportivo. O expediente de municipalización que a día de hoxe segue parado, non sabemos absolutamente nada del. O Partido Socialista trouxe unha proposta en contestación a unha moción que presentamos nós, setembro do ano 2023, ali quedou. Parece que únicamente o fixeron para intentar calarnos a boca a nós. Dende aquela nada se fixo, salvo, para iso sí que estuveron rápidos, empezar a cobrar ya a xente, non? Fronte a esta forma de facer política do actual goberno, dende Boiro Novo poñen o exemplo do seu traballo á fronte da Concellería de Deportes durante os apenas 2 anos nos que estiveron no goberno no anterior mandato, con importantes actuacións na Cachada, como o caso da reforma dos vestiarios, a nova cuberta do pabillón ou a homologación da piscina para probas oficiais, entre outras.